Alcaldesa, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Que eu non te chamo para falar do pleno, chamote para falar desta petición que facendes que me parece de sentido común, porque que lle facemos os escombros de obra que chamanlle residuos inertes, pero a xente me vai entender moito mellor si falamos de escombros de obra. Sí, bueno, eu creía que isto era algo necesario para toda a comarca, é un problema que temos aí que é real. E como ben comentabas ti, pois bueno, estos dos incendios, pois vimos que estos pois quedan á vista, non? Nunca mellor dito. Ahora empezaron a aparecer pois esos vertidos incontrolados e moitos deles non temos os concellos a quen lle notificar. Entón, pois vamos a ter que facernos cargo e como todos saben, pois os presupostos son o que son, non? Entón, pois entendíamos que había que impulsar esta solución sustentable para esta xestión destes residuos, como dices, inertes, na comarca, e, bueno, pois presentamos unha moción dentro do Partido Socialista, unha moción que vou a defender eu, entendendo que é algo moi necesario para toda a comarca e todos os concellos, e non, xa non só para os concellos, non, senón tamén para os veciños e as veciñas que moitas veces non teñen onde botar estos escoballos. Entón, pois, bueno, cando faz un proxecto, pois vais incrementado, non? Por ter que facer esta xestión de residuos e ter que ir, pois, lonxe, ou ben á rúa, ou a Leiro, ou a Xunqueira. Entón, pois... Mañá no pleno da Diputación, por certo, vas tomar posesión como nova diputada do Grupo Socialista, sustituindo a Marina Vaz, e vas a defender xa esta moción que afecta a todos os concellos da comarca, non? Sí, mañá, pues bueno, collaremos a acta de deputada. E sí, é algo que, bueno, creo que non podía esperar e xa se meteu pues, para mañá poder debatela. Bueno, que pedindes exactamente? Como a Diputación pode atender esta reclamación, esta petición? Bueno, nos pedimos, en primeiro lugar, hai que instar a Xunta, porque é verdad que todos sabemos que isto pues, é unha competencia da Xunta, non? A xestión de residuos, pero a nosa Diputación o que lle pedimos pues, é ese apoio económico e técnico, non? Para poder levar a cabo este tipo de xestión, porque evidentemente un concello non o dá feito, e, bueno, incluso pues, queremos pues, que entre todos os concellos o podamos chegar a facer, pero ten que ser a Diputación a que inicie, non? A que inicie o proxecto, ya que faga a viabilidade, ya que nos axude, non? Desta maneira. Bueno, pois, alcaldesa, a ver si sai adiante esta moción, que me parece moi interesante e non queda en papel mollado. Realmente a Diputación insta a Xunta de Galicia a que faga un centro comarcal específico, pues porque necesitamos este tipo de instalacións para tratar os residuos de obra, os refugallos, os residuos inertes, e non ver os montes como están, porque agora que ardeu toda a comarca só hai que darse un paseo por as estradas locais e ver como en cada cuneta, pues, bueno, a xente vai deitando por ali os restos de azulejos, bueno, en fin. Así é, eu creo que ao final é algo necesario, moi necesario. Esperemos que non quede papel e que sexamos capaces entre todos e todas pues, de darlle unha saída a este problema que temos en toda a comarca. E como están sendo os teus últimos días como alcaldesa de Vilar de Vos? Bueno, pues a verdade é que bastante estresantes porque saliron moitísimas subvencións pues, neste último mes e, bueno, estamos facendo proxectos para que queden pues, presentadas en tempo e forma. Entón, pues nada, traballando ata o último momento. Que pronto pasaron estes 2 anos, ¿eh? Sí, bueno, en política todos sabemos que ao final o tempo, pois, parecen que 4 anos é moito, non é unha legislatura, pois, bueno, dá tempo a facer cousas, é verdad, moitas cousas, pero en política, pois, todos sabemos que pouco tempo, e máis cando, ainda por arriba, pois, foron 2 anos, concretamente 8 meses, entón, pouco tempo, pero, bueno, a verdade que contenta do traballo e da xestión que se fixo en Vilar de Vos, e, bueno, a verdade que me vou satisfeita, pero tendo que seguir traballando moito, ya agora, pues, desde outro lado. Pero, bueno, o de irte, digo yo, do despacho da alcaldía, non te vas do grupo de goberno, vas a seguir colaborando con Tamara nese goberno de coalición que firmaste hai 2 anos, non? Sí, claro, a ver, hai un cambio, unha alcaldía rotatoria, pasa a ser Tamara alcaldesa, e eu, pues, bueno, tenente de alcalde, sigues no grupo de goberno, pero, bueno, a verdade que non é a responsabilidade, por decirlo de algún xeito, pois non é a mesma, está claro, non? Pero, bueno, sí, seguindo traballando,
desde as competencias que nos atribuirán, que serán, pues, bueno, de medio ambiente e asociacións, basicamente, e, bueno, seguindo traballando para os veciños e veciñas do Concello. Eva María Pérez Gamote, falaremos a semana que ven, facemos un balanzo que foron estes 2 anos como alcaldesa. Un placer que estuveres uns minutos en directo e ata unha próxima ocasión. Moi boa tarde. Boa tarde, gracias.